Ben, boa tarde, grazas pola presenza nun día tan maravilloso. Tamén aquí se está o mellor algo mellor que no Obradoiro pleno sol, pero en calquera caso, grazas a tantos que estades presentes como os que nos seguen por streaming, como os que nos seguirán no futuro, visitando as grabacións que queden colgadas. Non acompáñame na mesa Xosé Penas, que me representa a Deputación da Coruña, por razóns que vos podedes comprender, pero que el tamén solamente terá que explicar, e acompañou Manuel Soto como presidente da ADEGA. E vou ser moi breve, porque imos cun punto de atraso, ás 17:20 debería empezar a primeira sesión. Bueno, a ocasión sabedala ben, é dicir, cúmprense 50 anos de ADEGA, por menos da legalización de ADEGA, que se cumprirá neste mes de xuño, non necesariamente o día 1 de xuño, pero dábase a circunstancia de que esta semana que se celebra o Día do Medio Ambiente parecía moi acaído para esta celebración. Logo, xa para ir máis polo miúdo, as xendas particulares, pois coincidimos todos en que a mellor data era a data de hoxe, non? E, naturalmente, 50 anos ten un punto de memoria, ten un punto de recordo, de celebración, pero tamén ten un gran punto de homenaxe. Non? De homenaxe tanto àqueles que en tempos bastante máis difíciles, non digo que agora sexan fáciles, pero hai sempre tempos máis difíciles, e coñecemos ben aqueles que houbo, tomaron a iniciativa e puxeron a andar este proxecto, non? Era aquel momento en que, bueno, cando isto se comeza a mover, pois non era doado nin falar de ecoloxismo, nin promover ningún tipo de asociación que inspirase unha ideoloxía que pudera parecer de esquerdas, progresista, etcétera, etcétera. Era un tempo complicado e, de feito, desde que isto se bota a andar, grazas a sempre hai uns motores que se poñen á fronte, e logo, bueno, tardou prácticamente 2 anos en ser legalizada, non? Non foi legalizada moi tarde, se contamos con que o home morreu o día 20 de novembro de 75, e isto estaba legalizado antes de que se iniciase o verán do 76, quero dicir que o pulo que traía o movemento e a asociación detrás foi suficiente para lograr esa legalización nun tempo bastante rápido, e non só porque aqueles fosen momentos de moita esperanza, de moita ilusión, de moito cambio de cousas, porque as vellas estruturas seguían funcionando frente ao noso optimismo e frente á nosa capacidade de movilización, non? Por tanto, unha lembranza para aqueles que son todos nomes ilustres, que non vou repetir agora, porque solamente os coñecedes, xa máis sairán seguramente ao longo da xornada de hoxe, non quero atrasar con información redundante, pero é xusto nomealos, é xusto lembralos, é xusto agradecerles que tiveran iniciativa. Pero tampouco un proxecto deste tipo se mantén durante 50 anos de maneira ininterrumpida se logo non houvese moitos outros motores, moitas outras persoas que se puxeron á fronte, que non somente conduciron a asociación, sino que estiveron atentos en cada momento a cales eran os eixos reivindicativos, tamén a liderar esa reivindicación, a espallar a asociación por todo o territorio e a estar aí presentes sempre que fixo falta. Non quero dicir que a homenaxe colectiva, a homenaxe do colectivo, que é fundamental, atangue a todas as persoas que entre aquel ano 74, 75 empezaran a mobilizarse, os que conseguiron a legalización no 76 e os que chegastes hasta agora formando parte da asociación, non? Por tanto, remato xa, eu agradezo aos presentes, naturalmente, que arroupedes esta conmemoración, agradezo a asociación que escollese a Casa de Todos para vir celebrar aquí este medio século de vida, que se di rápido, pero medio século son 50 anos consecutivos, e tamén pois, a todos os que nos acompañades e os que ides intervir a continuación. Voulle dar a palabra xa a Xosé Penas e logo falará
realmente representante da ADEGA con máis fundamento sobre a xornada de hoxe mesmo. Moitas grazas, Rosario. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas nesta tarde tan fresca que temos en Compostela. A verdade é que é un placer hoxe estar aquí representando a Deputación da Coruña. Certamente non temos moitas asociacións neste país que podan dicir que cumpriron 50 anos. Por desgraza, algunhas quedaron por o camiño, outras siguen traballando, como non, e outras seguramente que chegarán hasta os 50 anos. Pero realmente, asociacións que sexan unha referencia de loita polo país como é a ADEGA, non temos tantas. É un placer poder colaborar, nunca é suficiente que se colabora desde as administracións públicas, pero sí que é un placer colaborar desde a Deputación da Coruña. Nos, ou polo menos eu, como sempre digo en todos os actos, a nos gustaríanos que en todos os actos, en todas as celebracións que temos, que estiveran todas as administracións, non decimos físicamente, pero polo menos sí que estiveran en canto a axuda, e ás veces non tan só económicamente, sino axuda material e axuda de colaboración. En definitiva, reunímonos aquí para celebrar moitas máis cosas que un aniversario. Celebramos medio século de dignidade, de amor incondicional polo noso país e pola nosa terra, e sobre todo, de resistencia. Cando no 76, como comentaba Rosario, un grupo de homes e mulleres visionarios decidiu dar o paso e fundar a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, non só estabades creando unha organización ecoloxista, estabades sementando a conciencia de que a nosa terra, os nosos ríos e o noso mar son a identidade máis profunda. E non soamente falamos de identidade, porque, como sempre souriño, e eu como responsable de Patrimonio da Deputación da Coruña, o patrimonio é moitas máis cousas que pedras, moitas máis cousas que pazos, moitas máis cousas que castelos, o mesmo que mámoas. Temos un patrimonio único e irrepetible que é privilexiado, que é o noso entorno natural. Temos un patrimonio que é a nosa paisaxe, un patrimonio inmaterial, ou non tan inmaterial, porque se imos foi o podemos contemplar, e este patrimonio modela o territorio, modela a sociedade, modela a cultura, modela a historia, en definitiva, modélanos a nós mesmos. Non podemos esquecer todas as loitas que levachedes a cabo nestes 50 anos, algunhas, por desgracia, siguen en marcha. Recentemente temos a loita de Altri, creo que agora fai o aniversario da manifestación de Palas, destes días. Como a de Altri, temos algunhas que están máis preto. Eu veño dunha terra onde estamos agora mesmo tamén en loita contra unha balsa, a da Cornanda, o noso compañero Fins sabe moi ben de que falo. E, en definitiva, sodes unha asociación viva que facedes un traballo que moitas veces non facemos as administracións e que deberíamos de facer. O documental que hoxe nos convoca, A Terra por Gañar, e o libro conmemorativo que hoxe presentades, non é solamente un exercicio de nostalgia, que o é, e sempre necesario, porque ás veces a ignorancia aliméntase da depravación do territorio, tamén, pero é algo máis que unha conmemoración. Sodes o espello e, sobre todo, sodes un mapa para o futuro, porque hoxe, en pleno ano 2026, os desafíos, por desgracia, non desapareceron, mudaron de forma. Seguimos a ter o problema enorme da eucaliptización. O liberalismo salvaxe ou a amenaza sobre a nosa biodiversidade exixen que sigamos en alerta, tanto a ADEGA como, insisto, as administracións, coa mesma firmeza que hai 50 anos, ou 52 para ser máis exactos. Eu vou ir rematando, porque realmente os protagonistas aquí sodes a ADEGA e todos os homes e mulleres que facedes parte dela. Quero agradecer a Rosario e ao Consello da Cultura Galega, quero agradecer tamén a ADEGA. Quero desculpar ao mesmo tempo o compañero Xosé Reguero, vicepresidente da Diputación, está en moitísimas loitas tamén ao mesmo tempo e non lle foi posible estar hoxe aquí. A min pillaba un pouco máis preto, tamén hai que dicirlo. Para rematar, como decía o poeta, a terra non a herdamos dos nosos pais, empréstanlle aos nosos fillos. Sigamos, pois, coidando deste préstamo con orgullo e coa cabeza ben alta, por outros 50 anos máis de traballo e de amor polo noso país. Moitas grazas. Bueno, boa tarde e moitas grazas por acompañarnos neste acto que para a ADEGA ten un significado especial. Moitas grazas a Rosario
por acollernos e ao Consello da Cultura Galega por acollernos e organizar esta actividade, a proposta da ADEGA, e tamén pola presentación que xa fixo, e a Deputación da Coruña que facilitou xa poder elaborar estes materiais e que foron despois correron a cargo tamén, desde o punto de vista técnico, de ouvirmos. Entón, polo excelente traballo tamén quero mencionalos aquí. Con esta celebración, a ADEGA 50 anos coidando a terra, pois queremos volver á memoria os comezos da asociación, que son tamén os comezos das loitas ambientais na Galiza. Xa nese momento, no momento de creación da ADEGA, cunha formulación netamente ecoloxista. Poderíamos decir na vanguarda internacional, tanto polas persoas que naquel momento foron protagonistas, como tamén pola presenza, sin ir máis aló, do termo ecoloxía, do nome da asociación, a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, termo que nese momento apenas se utilizaba e menos cando se querían legalizar asociacións ou colectivos de defensa ambiental, non? Ou incluso polo lema escollido nese momento, desenvolvemento sen destrucción. Creo que o poderíamos manter hoxe como obxectivo, porque si estamos polo desenvolvemento social, económico para satisfacer as necesidades básicas da cidadanía, da poboación, pero sempre porque o consideramos condición necesaria sin destrucción, como xa se indicou, da riqueza ambiental, digamos, non? Entón, nesta celebración, a ADEGA ven desenvolvendo un programa por toda a xeografía galega, para o que contamos cunha exposición que en parte nos seus contidos se recolle tamén neste libro, que xa percorreu e segue a percorrer todas as cidades e moitas das vilas do país, e tamén con libro que temos a ledicia de entregarvos hoxe a todas as persoas asistentes, a quen non o puido conseguir no escaso mes e pico 2 meses que leva editado, e con este audiovisual que baixo o título A Terra por Gañar pasaremos a proxectar de seguido. Todo o material, en particular o libro, vai dedicado a todas as persoas socias da ADEGA e tamén a tantas outras colaboradoras, sexa pertencentes a colectivos locais ou a organizacións coas que vimos compartindo ese mesmo obxectivo, coa que vimos compartindo o obxectivo dunha Galiza dona de sí que conserve a súa riqueza e a súa calidade ambiental. Agardando que o documental sexa do interese de todas as persoas presentes, como tamén o libro. Este libro reúne a colaboración de 27 autoras e autores, divídese en 2 partes, na que nunha delas, persoas activistas ao longo do tempo e na actualidade da asociación repasan as distintas análises e loitas que desenvolveu a ADEGA, e tamén nunha segunda parte xa expertos procedentes das universidades, do CSIC, etc., xa analizan o que a problemática e as claves na actualidade e no futuro que están formuladas na actualidade e que teñen un interese decisivo no futuro ecolóxico de Galiza e do planeta. Con este acto organizado polo Consello da Cultura Galega culminamos, por tanto, esta celebración dos 50 anos que empezamos a preparar hai 2 anos, cando se facía o 50 aniversario do inicio da traxectoria da ADEGA e que culminamos, neste momento, como xa se indicou, cos 50 anos, digamos, da legalización da asociación, non? Entón, eu non vou estenderme moito, pero si quería centrar un pouco, particularmente tamén, a parte do audiovisual que veremos. Entón, digamos que o primeiro documento que eu coñezo, e creo que é o primeiro que se dispón a ADEGA sobre a historia da asociación, é unha carta de Xosé Manuel Beiras Torrado a Domingo Quiroga, este último sería o primeiro presidente da asociación, na que lle pide precisamente ou lle propón iso. Outra cousa que pensamos algúns amigos, isto moi recentemente, non sería oportuno, pregúntase se é posible crear unha asociación para a defensa ecolóxica de Galiza. Digamos que son 50 anos, 52, pero aí se mantén o mesmo nome
que define o obxectivo, a defensa ecolóxica de Galiza, non? Desde o momento inicial, desde antes de crearse a adega. Na que se xuntasen todas as persoas e tamén entidades para facer dun xeito sistemático o que ti, Domingo Quiroga, viña facendo en solitario, case que en solitario, decía Beiras, non? E xa en xaneiro do 74, Domingo Quiroga pois tiña en marcha a iniciativa, convoca para o 15 de febreiro dese ano 1974 unha primeira reunión na Coruña na que asisten alrededor dun centenar de persoas. Como decía Rosario, non van a falar de nomes porque ademais sería moi extenso, algún citarei a continuación, e no que decía que se tomaba a liberdade de escribirlle en nome dun grupo de amigos e o seu propio empeñado na defensa ecolóxica de Galiza. Pareceunos que canto estamos facendo nesta defensa en nada práctico se traducirá se non nos organizamos na que se non nos trabamos nunha organización na que poidan entrar todas as partes interesadas, todas as persoas e as partes, porque tamén se contou con entidades, nomeadamente a Asociación Cultural O Facho, etc. Convócase esa reunión co obxectivo de cambiar impresións e designar a comisión que poidera encargarse de organizar precisamente a creación desa asociación. A esta reunión, como decía, con casi un centenar de asistentes, pois fixeron de moderadores Domingo Quiroga, Ríos, despois primeiro presidente, Xenaro Dalde González e tamén Beiras Torrado. E acordouse constituir unha asociación típicamente regional, non nacional, sino regional, que era o que se permitía no momento, non? Típicamente regional, xa que os problemas ecolóxicos de Galiza son igualmente típicos. Bueno, a legalización ven en maio de 1976, cando o 15 de maio pois, o Ministerio de Gobernación tramita, pois, informa da súa aprobación, despois de distintos traballos, e se crea e se convoca a primeira asamblea para o 5 de xuño dese mesmo ano, que logo tería lugar o 12 de xuño, porque, e si con moita asistencia, pois con 200 persoas procedentes de toda Galiza, etc., e nesa primeira reunión preparatoria, digamos, primeira asamblea preparatoria pois da creación da directiva, etc., dáse conta, entre outras cousas, do retraso na Constitución, e, se informa de que no Ministerio pois se andaba investigando se todas as persoas implicadas eran comunistas, e se acusaba un pouco disso, non? Eso está nas cartas, na acta desa reunión, dese momento, non? Convoca esa reunión para a Casa do Mar, pero a Casa do Mar, tras aprobar a reunión para o 5 de xuño, que ia ser a primeira Asamblea Constituinte da adega, pois, posteriormente a dar o visto bon, exíxelle a asociación que condicione a orden do día, que non pode ser a que a asociación di, senón que tiña que ser outra. Por tanto, se retrasa e finalmente pois se vai facer no Salón Biblioteca do Colexio de Abogados da Coruña, no Pazo de Xustiza, que sigue sendo actualmente na Praza de Galiza da Coruña, non? Tamén se dá conta das actividades realizadas até a data e, moi brevemente, pois, mencionan a oposición á instalación de industrias contaminantes de Galiza. Realmente, parte do guión, un non se equivoca se o colle daquela e vai hoxe falar sobre o tema por aí. Non estaría errado, porque o noso labor, centrouse en evitar a instalación en Galiza de fábricas de bauxita, aluminio e as proxectadas celulosas, en Ourense, en Pantín, en Valdoviño, en Ponteceso, en Quiroga, etc. Tamén Quiroga, en Ourense. E infórmase da participación de o primeiro presidente Quiroga, de Francisco Bermejo, de Beiras Torrado e outras persoas pois en mesas redondas, en debates co público e con outros participantes pois en moitas destas localidades, non? Por exemplo, publicase un comunicado sobre o accidente de Urquiola que ten lugar o 12 de maio de 1976, dicir que aí as historias se repiten en moita medida nestes 50 anos, e tamén se fai un análise e un debate sobre os incendios forestais que nese ano e nos seguintes pois estaban acusando pois índices de superficie queimada moi elevada, pois como a do ano pasado, máis ou menos, pero en anos máis continuados, non?
E os incendios forestais tamén, é dicir, que son parte da problemática que se viña abordando daquela e que estaba aí e que en boa medida hoxe seguimos loitando con ela. Nos casos, pois, o mellor con mellor posición e noutros, pois, con deterioro, como é o caso da eucaliptización que se mencionaba, non? Sen dúbida, o debate alrededor das industrias, da instalación das industrias, sería un debate moi importante e se recollen as actas de que a ADEGA non se opón á industrialización, pero sí se opón a aquela industrialización cuxas consecuencias supoñan un claro deterioro do medio ambiente e dos recursos naturais de Galiza. Por tanto, ese é o marco, ademais do franquismo, non? Sobre todo no 74, 75, cando xa hai toda esa serie de actividades e se paran proxectos de celulosa, porque eran varios proxectos, algúns ian de unha localidade para outra, por exemplo, de Valdoviño para Ponteceso, etc., e se van parando, e tamén a outro punto de vista pois é actuar en Pontevedra, porque era o espello precisamente do que significaba unha industria contaminante, e ese é un ambiente no que estamos hoxe, pero hoxe, como se recolle na segunda parte do libro, pois hai unha preocupación xa, digamos, planetaria por moitos destes temas, pola contaminación química, pola perda de biodiversidade, pola artificialización, digamos, do uso dos territorios, do uso do solo, todas estas cuestións que están sobre a mesa. Nada máis pola miña parte, moitas grazas. Bueno, están aquí na primeira mesa, e despois de pasar a proxección do audiovisual, vamos a ter dúas persoas fundadoras da ADEGA, Ramón Varela e Adela Figueroa, que van participar no debate. Vamos a ter a Pilar Bermejo, Francisco Bermejo, o seu pai, pois foi vicepresidente da ADEGA e participaba nestes debates, e vamos a ter a Finxeirexas, que xunto coa moderadora Belén Rodríguez darán tamén ese punto de conexión entre o punto de vista máis histórico e tamén o punto de vista actual, de acordo da problemática ou os traballos e obxectivos que a ADEGA mantén neste momento. Sin máis, moitas grazas e pasamos entón a... Moitas grazas.